por Nicolás Vela, autor y actor teatral, nacido en Hungría y muerto en Estados Unidos. A obra trata sobre o funeral do señor Pat O'Connor, ocorrido en un pobo irlandés. Podemos observar a similitudes con a nosa cultura galega, xa que as dúas culturas son moi semellantes. Esperemos que disfruten e gracias. Oso Mali, tiveron dous trevas. Eu quero tres. Non me sentas pago, bata, bonda con dous. Non me contradigas no leito de morte. Eu abriga, atendeu os últimos desexos dun moribundo. Non si. Non toda forrar os carros. Facendo un entero no xente. A miña morte debe servir para salvar a honra da miña familia. Nós tamén queremos o mellorcillo para a nosa familia, pa. Terás tres cabalos, Peter O'Malley, só tivo dos, e tú un estrago. Terás un coro con 10 voces, eles só tiveron 6. Terás dos violinistas, eles non tiveron máis que un. E tamén dos gaiteiros, no enterro de Peter O'Malley non vou gaiteiros. Non digas parvadas, muller. Vas me dicir ti a mí como foi o enterro de Peter. Enterro de Peter, houve dos gaiteiros. Eu non vou ser menos que ele. Por iso quero dous crentes. Entendes? Acaso vou morrer para que un Mali escureza a reputación da miña familia? Cumprirás os teus desexos, pai. Terás coche, cabalos, cantores, un candeleito do mellorciño, velas. Catro velas custan moitos cartos. Terás seis carpindeiras. Seis carpideiras. Seis, sí, señor. Moi ben, pero non esquezas que a señora Jara verá que vai pagarte con a señora Xulia va con xamón afumado e... Como? Un boco de whisky e un xamón afumado? O me estades todas ou queredes me matar. Pensas que a xente traballa por gosto? Prefiro ir ao inferno que darlle un boco de whisky a esa bruxa. Pois esa foi a que pagou a señora Mali. Estás segura? Estou. Pois logo, non se fale máis. Isto é para tolear. Sumados todos estes gastos fan un total de 3.500 pesos. 3.500 pesos? E sen contar os gastos do velorio. Sen contar os gastos do velorio? E non se poderían suprimir alguna cousa? Tal vez algún adobio do cada leito. Non, non. Ei, te o mellor enterro. E o mellor velorio que se fixo nunca na misma. Quero que despois de morto, aínda se fale de mí. Pois logo, terás que darlle un boca de whisky, señora, agora. De acordo. Mas deberá chorar de tal xeito que os seus laios se escoiten en todas as parroquias dos arredores. Diso podes estar seguro. Quero que todos escoitan como choran por mí. Quero que os cantores veran bon. E que os violinistas e os gaiteiros toquen o máis forte que poidan. Quero... O que ti digas, Paz. Debe ser o médico. Pase, por favor. Bon día, bon día. Como vai a nos enfermo? Teño... Está moi malo, doutor. Case non pode respirar. Sí, mas con todo, o seu marido podría salvarse se lle trouxesen un balón de oxígeno. Que podería salvarse? Sí, ainda era unha posibilidade. Non me diga. E canto custaría iso? O que? O balón de oxígeno. Calculo cus 400 pesos diarios, pouco máis ou menos. 400 pesos diarios? E cantos días hai que ter? Dous. Tres, cuatro tal vez, no sé, es que es difícil precisarlo. Puede que hasta hace que te lo decías, y eso depende de cómo es cuando enfermo. Mais iso é a nosa ruína. ¿Usted pensa que sanará si creamos ese aparato? No, vamos a fumar una cosa, sí, señora. Mas si el único remedio posible, creo que valga pena, ¿no? Sí. Sí. Mas después, creo que cuidar si no hacer es eso. ¡Hombre! Supongo que es veces podré botar un groliño, ¿no? Sí. En absoluto, señor O'Connor. O alcohol siempre nocivo, mas no sé un caso. Espera estar totalmente recuperado, luego saberemos. Tardará mucho tiempo en sanar, doctor. Unos 3 o 4 meses. No se presentan complicaciones de última hora, claro. ¿4 meses, dicho? Susto, 4 meses de reposo total absoluto. Téñame presente. No se preocupe, que por la conta que me den... Ya, avisaré que me, para que me traigan así a volón dos hijos. Cuando tengan la casa, chame, por favor. Marcha. Agarde, agarde. ¿Estás seguro? Dixo que dixo antes. Iso de que o alcohol... Totalmente seguro, señor O'Connor. Va. Que o bebo con puta. Que saberé ese moniquire que de medicina. E de onde imos tirar agora para apagar o balón de oxígeno? Non sei que va ser de nós, mas como isto dura moitos días, ficamos na miseria.
Se ainda serviste para algo, o médico tiño moitas dúbidas. Pois isto é vivo que chimpa as cartas na xanela. E coa falta que temos dele. Si, sí, muller, si. Sí. Haberá que suprimir todos os gastos extraordinarios de enterro. Non hai máis remedio. Serán enterro pobre. Sen cantores, sen cregos, sen carpindeiras. Seremos criticadas por todos os veciños. En especial, por esa bruxa da señora Mari. Quero que do meu enterro se fale durante moitos, moitos anos. Pois non podes levar un bo enterro e ao mesmo tempo ter na casa un balón de oxígeno. Ana, está no certo, Paz. Ben, pois logo, prefiro balón de oxígeno. Da nombra da nosa familia, sería moito mellor que morreras agora mesmo, Paz. Quero balón de oxígeno. Pensa un pouco no que te dixo Alicia, Paz. Quero balón de oxígeno. É tú que egoísta, non pensas en ti mesmo. Deixade vos de falar. Para vos dúas, sería moito mellor que saída desta convite. Sempre podería gañar uns cartiños e axudar a levar a casa. Por iso, non te preocupes, podes morrer tranquilo. Que entre as nosas dúas encargaremos perfectamente da destilario e mesa granxa.